marinheiros nós, para marinheiros nós, para marinheiros. Para marinheiros nós, para marinheiros nós, para marinheiros. Para marinheiros nós. Pois sim, Carminha, sim. Estás falando com o campeão imbatido do pulso de Cormarinhas. Retirei-me sendo campeão. Bons dias! Bom, ninguém. Já sabes que te podes fazer a minha moda. Carmen, põe-me uma copa de canha sem aire, a ver se me desinfeto. Venha, rapidinho. Puf, como cheiras, chaval. Vas lavar a mão com ela como faz o enterrador? Estava a carnada podre ou... Peor, é que saludei assim foroso. É dinha má. Alô, anda por aí. Canto com o pai que não vais. Vai pelo menos 7 anos, não? Alô, quem é? Dios, de onde baixou? Dentro os porcos. Vive com eles no monte. Jesus, com os porcos, tu leu logo. Não, coño. Há poucos que têm tão cordos como ele. Perdiu-se sendo pequeno e criaram os porcos celtas que vivem bravos no monte. Passou-lhe como é esse de vivindo com lobos? Lobos não, quencinhos. En Galicia, comeron máis xente os porcos cos lobos. Dato científico. Un can leva o rejo calquera. Chega con ter un pau. Para un porco, o pau non lle funcione. Os porcos son máis ben de filosofía. Vaille moito millor. Lobos. Ja! Si, sí, ó. Ainda vai haber alguén que lle chame atención un que viva cas... Contigo. Contigo, cor. Porque xa hai que ter calleiro, O conto é que ese dos lobos está facendo cartos com areia. Pois a historia de Sinforoso tamén os podía dar. Ten muller ou heredeiros? Suponse que terá varias, pero está solteiro e sin fillos. Carminha, havendo homens como hai en Cormarinhas, non te recomendo, Pero os porcos son os animales máis limpios que hai. Métense na lama para limpiarse. Máis limpo que ti, seguro. Porque ti, o de meterte na lama, solamente o vas facer cando morres. Nesa parcela tan húmeda que tens no cementerio. Mas vale tarde que nunca. Pero non é para lijar con ele. É porque ca súa vida tamén se pode facer unha película e ganar cartos. Bailando con porcos. Pero iso non ten mérito, Carminha. Basta con gravar calquera verbena das caen Cormarinhas. Ti non di sempre que nós cando bailamos somos uns porcos. É todo porque bailamos igual que se bailou toda a vida, metendo a nosa perna no medio das vosas. Millón sería Tarzando os porcos. Non tá mal. Tarzán? Cobi. Tarzán leve cuitero. E os porcos tontos non son. Non se lle chegaba un a pedir por moito rei do cortello que fose. O importante son os dereitos. É o tamaño tamén, Carme. Tamén. Pero non seas porco e pensa no que tens que pensar, que imos ir a medias. Eu dei vos a idea. Ahora vos tenes que conseguir a firma del para que nos ceda os dereitos. Eso está feito, Firmar sabe a carne débil. Pinto. Imos ao cortello do meu tío. Que lle vamos a regalar a Sinforoso a porca vinamita que quedou sin morrer. O que, Eu non me chego a ele nin con látigo. Menuda fiera. Únicamente drogando, Faced o que teñades que facer, pero facedio, Tomad uns chupitiños para animarvos. Guapos. Pinto. Imos de aí, que temos que arreglar uns asuntos sobre dereitos de propiedade intelectual. Tras droga. Non hai fallo. Para marinheiros nós, para marinheiros nós, para marinheiros nós, para marinheiros. Para marinheiros nós.